Bos días, pais e máis. Somos os nenos de quinto e sexto e neste pequeno tutorial imos aprender como entrar á aula virtual. O primeiro que temos que facer é abrir un navegador, preferiblemente Chrome ou Firefox. Agora buscamos en Google o nome do colexio Cei Rosalía de Castropol e accedemos á web do cole. Unha vez que estamos na web do cole, temos que entrar na aula virtual co enlace que hai na esquina superior dereita. Cando estamos nesta pantalla, pulsamos de novo no enlace que hai na esquina superior dereita. Por último, escribimos o noso usuario e contrasinal e pulsamos o botón de acceder. Un saúdo e moitas grazas por escoitarnos. E non esquezades darlle a like. E a suscribirse!